Ben, bo día, grazas por estar aquí, grazas de maneira especial aos nosos convidados e tamén, saúdos que nos seguirán a través de streaming e os que no sucesivo se sumarán a esta actividade, porque, como saben, todas as nosas actividades son gravadas e todas as nosas actividades logo quedan ao dispor de futuros públicos na nosa web. 25 de abril, hoxe 29 de abril, somos ben conscientes de que hoxe é o día 29. Cando empezamos a pensar que nos tiñamos que celebrar un ano máis o 25 de abril, porque non solamente celebramos o 25 de abril cando cumpre 50 anos, sabíamos que facelo coincidir coa data do 25 de abril sería imposible, porque sería imposible contar coa presenza de colegas portugueses que quixesen cruzar a fronteira para estar connosco en data tan sinalada. Mais ben, temos que resistirnos a esa especie de traslado masivo que se produciu, sobre todo no sur de Galicia, para ir a celebrar o 25 de abril do outro lado da fronteira, non? Excusado de decir que esta é unha data marcada no calendario do século XX, non? É dicir, unha data histórica en moitos sentidos, pero quizáis, ao mellor, os nosos colegas portugueses non son conscientes hasta que punto nos marcou tamén a nós, vistos desde aquí, non? É unha data que tivo unha gran repercusión en Galicia, que tivo unha gran repercusión tanto para os galegos que estábamos deste lado como para os galegos que xa estaban naquel momento do outro lado como consecuencia da represión da ditadura. E tamén é unha data en que creo que cada un de nós sabe decir que estaba facendo e onde estaba aquel día, non? Que é o que pasa coas grandes datas, non? Incluso con algunhas anécdotas que cada un podería contar que a veces entran dentro do algo chusco, non? E eu recordo, por exemplo, de estarmos todos aquela noite enchendo a Plaza Roxa, encheamos a Plaza Roxa, estaba chea de estudantes celebrando aquel feito e aparecen dous coches con matrícula portuguesa intentando cruzar a Plaza Roxa. E claro, foron recibidos con vítores, non? Probablemente eles non estaban tan contentos como a nós. Eran dous coches de altísima gama que traían unha persoa que iba para ser internada na Rosaleda como tal. Quer dizer, aparte de que a situación para eles non era especialmente festiva e lúdica, tamén visto o tamaño e a gama dos coches, probablemente eles non compartían o noso sentimento de xúbilo porque se acabara a ditadura en Portugal, non? En fin, que tamén dá para cosas deste tipo que forman parte da bagaxe de lembranzas que cada un ten, que poden ser máis serias, máis trascendentes, pero tamén con estes outros aspectos que dan para rir un pouco. Ben, o Consello, como digo, non podía estar ausente desta data e o coordinador da sesión de hoxe, Xosé Manuel Núñez Seixas, que ademais de ser vicepresidente, é membro do plenario e que presentará realmente o contido da xornada de hoxe. Dolle a palabra. Moitas grazas, obrigado, señora presidenta. Diante de todo, moitas grazas a todos os e as presentes por estardes aquí, nomeadamente os colegas que veñen da Universidade do Porto, porque eu sei que están moi solicitados nestes días, e que todo Portugal Fero, que de conmemoracións, congresos, xornadas, homenaxes, etc. Xa que se cumpren 50 anos do momento Portugal no mundo, non? Sempre se di que todos os países teñen un momento no mundo no que adquire un protagonismo. Eu sempre gosto daquela caricatura onde se ven toda unha serie de persoaxes da esquerda occidental, de Mao Zedong mundial, de Mao Zedong, Rosa Luxemburgo, pasando por Marx, etc., e todos ollando para unha imaxe na que se ve un pequeno país do que non sabían nada, fitando, digamos, cos ollos abertos, dicindo que é o que acontece aí. Obviamente, nós, como Consello de Cultura Galega, como institución, non podíamos ficar a marxe desta conmemoración. Cando se falou do tema, eu expuxen que
o 25 de abril propiamente sería moi difícil conseguir participación de colegas portuguesas por razóns obvias, mas que podíamos buscar unha data chegada, despois de consultas co profesor, co vello amigo, o profesor Love, pois coincidimos en que esta segunda feira pois xa sería factível. Non é a única, nin necesariamente a primeira homenaxe que se fai en Galicia nestes anos, non sei se os nosos colegas de Alén Miño puderon ver, pero en algunha das pontes de entrada a Santiago ainda hoxe se ve abrir 50 anos. É dizer, de alguna maneira en Galicia isto sentiuse máis perto do que noutras partes do Estado español. Como me dicía un bello activista, de alguna maneira os capitáns de abril tamén eran nosos, porque falaban máis ou menos como a nós. Entón sentíamonos, aínda que, quen digo o contrario, minte, o 25 de abril colleu a todo o mundo, dende logo aquí desta banda por absoluta sorpresa. Eu non lembro que facía o 25 de abril porque tiña 8 anos. Eu penso que tiña outros intereses naquela altura, non é? Pero sí que lembro o previo ao 25 de abril en Ourense, como o pai coñecía alguén que se dedicaba eles dicían a traficar con portugueses, é dicir, enchía camións na fronteira ali perto de Berín e os levaba a Francia, fuxindo da guerra colonial. Diso sí que teño unha lembranza. Só despois do 25 de abril, coa miña familia, eu fui por primeira vez a Portugal, lembro que ainda se pasaba pola ponte de Tui, e foi unha grande decepción, porque eu agardaba que os portugueses tivesen 3 pernas, 5 brazos, que fosen totalmente diferentes, e resulta que eran como a nós, máis ou menos. Ben, dito isto, para conmemorar esta data, pensamos nunha combinación de testemunhas e análise, sobre todo do ponto de vista da historia e outras perspectivas posíveis. Para iso contaremos con 2 cualificados representantes, o profesor Manuel Love, da Universidade do Porto, que nos vai falar de Historia e Memoria a Revolución dos Cravos. Temos a Sofía Ferreira, que nos vai falar dun tema sobre o que ela ven traballando en dai tempo, que é Esquerda Radical Portuguesa 25 de abril e as súas relacións internacionais. Bueno, a verdade é que eu lle puxen o título e ela aceptou, non? Quero dicir que despois, Sofía, ti podes tes liberdade para manexalo como queiras. O profesor Ramón Villares vai nos falar dun tema que tamén lle é caro, as transicións ibéricas entre a Revolución e a Reforma. O profesor Grandío Seoane, tamén do grupo Hispona, colega da facultade, da mesma maneira que o profesor Villares, vai nos falar das incertezas e certezas dun futuro após-Franco dende a perspectiva, se non estou guardado, das diplomacias occidentais, nomeadamente a diplomacia británica. O doutor en xornalismo Marcos Pérez Pena vai nos falar da Revolución dos Carabeis na prensa galega da Transición. Eu vou me ocupar dunha historia moi concreta que é o nacionalismo galego, 25 de abril, espellos e esperanzas. E, para pechar, teremos unha mesa redonda con protagonistas daquel tempo, nomeadamente con 3 protagonistas, Arturo Reguera, aquí presente, residente nada menos que en Grándola, dende hai anos, e que foi un dos organizadores do concerto do Xosé Afonso, maio de 1972, onde se cantou en público por primeira vez, o disco xa estaba grabado en París, pero cantouse en público por primeira vez en Santiago de Compostela, aínda que eu hai pouco, e non o digo por ser ourensán, parece ser que 2 días antes xa se cantara en Ourense, nun concerto no Liceo, así que a Ourense corresponde a primacía. Tenemos a Margarita Ledo Andión, na altura activista, líder salientada da Unión do Pobo Galego, Partido Nacionalista de Esquerda, que se refuxiou en Portugal e dende ali organizou unha serie de misións no Radio Clube Portugués e actividades da UPG en contacto, ademais, digamos, cos membros da MFA que estaban ali ao cargo e con outros partidos da esquerda radical. E, finalmente, o Xosé Fortes Bouzán, pontevedrés, membro na altura, non sei se era capitán ou comandante na altura, creo que era capitán da Unión da UMD, da Unión Militar Democrática, era un pouco encargado como galego das relacións co MCA, e, bueno, podría ter sido o Salgueiro Malla galego, non o foi, porque a transición, digamos, foi, decorreu por vieiros diferentes. Ben, sen máis, bueno, dicir que nesa pequena parte galega que temos no 25 de abril, non está de máis lembrar que moito ten a ver con emigración e con exilio, e coñecer a historia de como, por que os cravos, os carabeis, se converteron en símbolo
da Revolución, unha muller chamada Celeste Caeiro, nun restaurante, etc., que ia festexar o seu aniversario. A historia xa foi 1000 veces contada, quizáis non é tan coñecido que a súa nai era galega. A nai de Celeste Caeiro, de feito, Caeiro tamén un apelido moi do sur da Galiza. Era Celeste Martins Caeiro, coido que era. Entón, nós sempre reivindicamos aquilo que podemos, pois tamén reivindicamos de alguma maneira que os carabeis algo de galego igualmente teñen. Bueno, sen máis dilación, moitas grazas a todos e todas, damos paso á primeira sesión. Chamamos logo a Manuel Loz. Chamamos ao estrado o profesor Manuel Loz,